A Unidade Asistencial a Drogodependencias de Ribeira permanecerá na súa actual sede no edificio anexo ao Centro Integrado de Coroso e a Escola Náutico-Pesqueira. O Concello asumiu a titularidade do mesmo en réxime de cesión indefinida. Tuvemos a oportunidade de poder adquirir en cesión ese edificio que nacera para a hospedería da Náutico-Pesquera e que en realidad só sirveu para albergar a sede da UAZ, pois a posibilidade de que pasara a ser cedido e utilizado polo Concello. Para iso se nos requerían dúas condicións, unha era a lóxica da solicitude e a outra facernos cargo pois da cantidade de gasto da súa conservación, que non se habían feito precisamente porque era da nosa propiedade. Ademais de manter as súas plantas para o servizo da UAZ, habilitará un terceiro andar para aulas de formación homologada, sala de usos múltiples e local de asociacións que carezan dunha sede. Estamos pensando en ubicar a UAZ, ubicar aulas de formación e ubicar unha, digamos, casa das asociacións, aquelas que nos teñan, que podan ter un pequeno despacho para os seus asuntos diarios, pero aparte ter un lugar para reunirse, non? E, polo tanto, eso é o que se pretende, rehabilitar ese edificio e que preste esas funcións. Para acometer a súa rehabilitación, o Concello solicitou á Xunta de Galicia un crédito a interese cero durante 8 anos por valor de 450.000 euros.